Máis dun cento de patinadores das categorías de cadete a sénior daránse cita a fin de semana do 13 e 14 de xaneiro en Noia para disputar o campeonato de preseleccións das provincias da Coruña e de Lugo, organizado polo Club Noia Patín. O campeonato de preseleccións provinciais de patinaje que se vai celebrar no pabillón Agustín Mourís o próximo 13 e 14 de xaneiro, no que van a competir as categorías cadete e sénior. Destacan entre os participantes 6 patinadores locais que competirán na modalidade libre por clasificarse para o campeonato nacional. Contase con alrededor de 100 participantes que van a formar parte desta proba. Entre eles, 6 noieses do noso Club Noia Patín, dúas en categoría cadete, que van a ser Iria del Río e Noela Martínez, e en categoría júnior serán Carmen Rey, Lucía Fornís e Mauro Millán. É a única fase preparatoria que hai para poder acceder á competición nacional. Te juegas toda unha carta. Si te sale bien te vas a clasificar e si te sale mal pierdes unha temporada. A competición terá lugar no pabillón Agustín Mourís o sábado toda a xornada e o domingo pola mañá.